Ola chicos, hoxe estamos nun sitio que se chama Pinchos Canibelos. É un pequeno concurso de pinchos entre amigos. E Eda, unha das nosas escritoras, fixe un pincho. Vamos a ensinar como se fai. Agora vou vos ensinar fotos de algúns dos pinchos para que tomedes ideas. Esta tarta fixémola eu e Antela. O primeiro que necesitamos son tartaletas, pistacho picado, arándanos ou algún fruto, herbaboa ou menta, yogur, que é unha mestura de yogur grego, azucre e queixo de untar, e queda esta masiña, mermelado do sabor que máis te guste. Neste caso eu utilicei de amorodo. Bueno, pois o que temos que facer é rechear as nosas tartaletas da masiña esa de yogur grego máis queixo máis azucre e enchémolas todas. Despois botamos unha pizquiña da nosa mermelada, esparcimos os pistachos, o polvo de pistacho picado e por riba poñemos arándano. Vamos a ver como se fai. Despois de acabar de poñer os pistachos e arándano, o que facemos é poñer un trociño dunha folla de menta. Veredes como lle dá un toque especial. Podedes comela ou non comela. Eu a primeira vez non a comín, pero a segunda sí. E non pasa nada por comer e tamén está moi rico. E agora que xa rematamos, vou vos ensinar un de cerca para que veades como queda. E así quedou o pincho. A verdade é que gustou bastante. Bueno, agora vou probalo porque nunca o probara, porque o fixera Ieda. E non sei se vedes a miña reacción porque esta vez só quixen gravar a boca. Pero a min encantoume un sabor o yogur grego, esa masiña do yogur fai complementa moi ben a mermelada e queda riquísimo. Vos podedes facerme de masa de yogur tamén con nata, pero eu creo que así é moitísimo mellor. A min encantoume, nada máis que decirvos, un mico moi forte, espero que vos encantara este vídeo.